nome xenérico de navalla, coñecemos a varias especies dun molusco que vive soterrado nos nosos areais. O máis coñecido é o longueirón, que se diferencia da navalla porque esta última ten a cuncha lixeiramente curvada. O longueirón, aparte de ter a cuncha dereita, tamén acada maior tamaño, que pode andar polos 25 centímetros ou máis, mentras que a navalla só chega aos 20. A súa cor varía moito dependendo do sedimento onde se atopen, aunque polo xeral a navalla sempre é máis oscura co longueirón da mesma zona. O vello, ou longueirón vello, parecese moito ao anterior, pero ten a cuncha máis redondeada e máis pálida, e acada menor tamaño. Esta especie é menos abundante que as dúas anteriores. Outra especie que tamén se atopa nas nosas praias é o Solen rhomboideus, que se caracteriza polo seu pé de cor viño. É pouco abundante e a súa comercialización vai dedicada á industria farmacolóxica. Todos estes moluscos viven nos nosos areais dende os límites da baixamar ata os 100 metros de profundidade. Todos eles posúen dous sifóns ao través dos cales respiran e se alimentan do fitoplancton. Estes sifóns son os que lle delatan a súa presencia aos mergulladores, aunque hai que saber distinguilos dos de outros moluscos que tamén viven debaixo da area, tales como as arolas, ameixóns ou os carneiros. Estes últimos poden resultar bastante perigosos, xa que algúns exemplares teñen uns picos de moito cuidado, que poden deixar os dedos mal parados. Todos teñen un pé moi desarrollado, co que escavan as súas galerías na area e ao través das cales fuxen cando siten peternela, dependendo do abalados que estean. A reproducción do longueirón prodúcese entre os meses de maio e xuño. Nestas datas, machos e femias expulsan o contido das súas gónadas na auga. Deste xeito, prodúcese a fecundación. Nesta época, dícese que están co leite, xa que cando se lle escapa, é dicir, se lle rompe o pé, este solta unha sustancia leitosa. Ao mesmo tempo, durante esta fase, nótaselle un sabor amargo, sobre todo se se consume cru. Pasado o estado de larva, no que a maior parte da produción morre ou lle sirve de engado a outras especies, os supervivintes comenzan o seu ciclo no fondo e, dependendo das condicións medioambientais da zona, poden acadar a talla mínima para a súa comercialización, que son 10 centímetros, en 18 meses. Na actualidade, estánse levando a cabo na nosa comunidade estudios máis concretos sobre estas especies. Os estudios que hai para estas tres especies, porque en realidad son tres especies, son longueirón navalla e longueirón vello, son poucos porque ata agora foi unha especie que non se comercializou moito. E claro, os estudios fanse sempre en función da cantidade de recurso que xeneren. Como ata agora, tanto a navalla como o longueirón non produciron moitos cuartos, entón non se fixeron moitos estudios. Estánse empezando a facer agora, por exemplo, o centro que ten a Xunta en Ribadeo está facendo estudios sobre reproducción artificial, no senso de que é unha reproducción en sitios controlados. Hai un par de traballos de xente tamén que están facendo no Instituto Galego de Formación e Acuicultura na Illa de Arousa. Despois hai traballos de recopilación de bibliografía baseados tanto en bibliografía daqui de Galicia como
como en bibliografía externa. O principal problema que temos aquí en Galicia é que os estudos que estén feitos fora de Galicia non se poden axustar moito, porque as características das nosas rías son un pouco especiais. Entón, eses traballos sirven como base para a partir de aí facer un estudio. O que pasa é que sempre hai que axustalos moito, porque os tempos de crecimento non son iguais, porque a cantidad de reproductores non son iguais, porque o tipo de crecimento non é igual. Entón, sempre hai que axustalos moito. Ahora, que como base habería que tomar estudios foráneos, porque estudios galegos hai moi pouquiños, así como para ameixa ou para outro tipo de moluscos hai máis traballos. Para este tipo de moluscos ainda non hai moito traballo feito. Dende sempre, nas nosas praias, se capturou o longueirón de maneira artesanal. Aproveitando a baixamar das mareas vivas, eran moitas as persoas que se acercaban a pescar, cada un co seu método, xa fose coa man, co coitelo ou co sacho. Destes tres xeitos, o marisco capturado saía limpo de areas, aunque se rompía algún que outro. Pola contra, os capturados con fisga, á parte de sair mortos, traían areas. Pero con este sistema, as capturas eran máis abundantes e traballábase máis cómodo, pois non había que doblar o lombo. O malo destes métodos é que os días que se lle podían adicar durante o ano eran escasos. Mais adiante, comeza a utilizarse o can da navalla. Con este rastro, as colleitas son moi abundantes, pero pola contra, o molusco chega bastante dañado e desperdícese unha boa parte das capturas. Co tempo, as zonas de pesca acaben esgotándose enseguida e os fondos, antes chans, quedan transformados en un sinfín de regueiros que acaban enchéndose de liso e tardan bastante en recuperar o seu estado natural. O longueirón extraído deste xeito acada unhas cotas de precio moi baixas, con relación ao de outros métodos. O can, cando eu andaba o can, recordo, éramos 3, 4 homes co patrón, botabas o can por a popa, arrastexabas durante un cuarto de hora, 20 minutos, a según o terreno, e cando se viraba para arriba, mirábanse vir os lingueiróns sanos dentes, estropeados, rotos, outros sin estar rotos, pero como había bastante produción, os rotos tirábalos ao mar, e os sans estaban, pero moitos estaban capados por dentro. Recordo que era un destrajo. Eu, como andaba a bordo, canto máis viñera, mellor para min e máis para a tripulación, porque era ganancia. Ao chegar aos equipos de mergullo, aparece un novo sistema de pesca que, se utiliza de maneira controlada, pode significar o futuro para moitos mariscadores. Co método de mergullo a pulmón, o ecosistema apenas sufre daño algún, sempre que non se sobreexplota o recurso. E as limitacións físicas do mergullador permiten que os individuos que están a maior profundidade non sexan capturados. Deste xeito, sempre se asegura a pervivencia do banco. Así mesmo, ao utilizar as mans para a súa extracción, xa se fai unha selección de tallas co cal os individuos que non teñen un tamaño comercial apenas son molestados, cousa que non ocorre con outros métodos. Si ben é certo que tamén se capan e se rompen algúns, pero isto é unha porcentaxe moi baixa, e máis ben é cousa de falla de práctica. Hai algúns factores que inciden negativamente nas capturas a mergullo, sobre todo o estado do mar, xa que cando hai máis riso, moves a area do fondo e tapa as referencias que o mergullador ten para localizalos. Igualmente,
As augas turbias dificultan tamén esta labor. A temperatura da auga influye do mesmo xeito, pois con augas frías perdese sensibilidade nos dedos e chega un momento en que non hai forma de suseitar o bicho. Daquela é mellor sair pa terra, sacudir as mans, se se quere volver a seguir pescando. Vaise a 1 kilo e así continuamente, vai xando de 1 kilo a menos. Ese foi o pequeno problema. Cando se marchou o temporal, pois xa cambiou a cousa, empecé a aprender a controlar os buracos, as marcas. Empecé a collerlle mellor o tranganillo. E, bueno, ahora xa fome bastante mellor. Ahora, iso sí, tamén a cantidad que collía deles tamén variou bastante. Ao principio collía a 1, como moito 2. E agora o máximo que cheguei a coller foron 7 dunha baixada. Aguanto máis no fondo, non é o que era antes, que era baixar e subir trocagando leche, xa. Non era, Dios, non era capaz de aguantar a baixa. Ahora sí, ahora aguanto algo máis. Das praias de Cangas xa se levaba bastantes anos extraendo o longueirón, digamos de maneira clandestina, xa que coa chegada do verán, en toda a comarca e alrededores había unha forte demanda deste molusco. Nesta clandestinidade toparon algúns unha forma de vida e outros un changüí pro fin de semana. O malo é que de vez en cando os vixiantes da Consellería de Pesca cachaban algúns, entonces surdía a alarma. Pero dali a pouco todo seguía igual. E nin os organismos competentes facían ningunha proposta para ordenar este sistema de pesca, nin os propios mergulladores se o propoñían. E bueno, e antes aquí pois éramos moitos. Éramos diariamente aquí sobre 20 ou 30 temos estado aquí na agua. Furtivos, bueno, furtivos. Antes non era furtivos porque non estaba regulado. Pero bueno, villanos a Xunta, a Consellería de Pesca, e tíamos que escapar todo por este monte arriba, correndo por aí todo, despois de estar na agua, pois viña a escaparlle da Xunta. Que andaban encima nos, se te collían, había unha multa. Solía ser sobre de 30.000 ou así a multa, se te metían, ou se te collían, non? E bueno, e despois, bueno, isto foise... Despois viña tamén moita xente de Vigo, viña moita xente de outros lados, e isto hai que regulalo para, oye, pois para vivir de un novo sistema de traballo. Bueno, non sei, que así regulando, no, pois unha ten mellores precios, porque ahora tal como vendemos nós, tal como se vende ahora na lonja, pois casi é o doble de como vendíamos nós cando vendíamos así cando era de furtivos. Ahora prácticamente ten o doble do precio, sáquese menos cantidad, está regulado e sáquese menos cantidad. E con menos cantidad, pois bueno, sempre colle mellor precio. E agora, os opoñer, os que antes andábamos de furtivos, agora como estamos todos aquí, os que éramos antes furtivos estamos aquí metidos neste plan, non hai mercancía por fora, por outro lado. E o opoñer, o que quere comprar a mercancía ten que ir á lonja a comprarla, por iso a pagan. O non haber por outro lado. Como empezaste? Bueno, eu empecé aquí, pois, agora 4 anos. Eu antes era transportista, camionero, quedei sin traballo e empecé aquí a estes oficios. Empecé aquí concretamente na zona de Barra, o Lingueirón. O que pasa é que antes había moita vigilancia, andaba moito encima a Xunta, máis a Guardia Civil. Eso había que andar con moito cuidado. A mí unha vez xa me colleron a Guardia Civil, collerme con navallas e meteron unha sanción bastante grande. E daquela xa escarmentei. E daquela pois andaba con moito cuidado xa, por medo a que nos viñeran, que nos colleran. E bueno, aquí estamos, agora estamos co plan de explotación, se é máis legal isto, e traballamos con máis tranquilidade. Pasados moitos sustos, sobresaltos e sancións, e mirando que había un precedente aprobado en Fisterra, xuntáronse uns cuantos e propuseron a Cofradía de Cangas a idea de solicitar un plan de pesca. O certo é que naquel tempo os xestores da cofradía non apreciaron moita presión pola súa parte, e o tema quedou aparcado. Ata que ao cabo dun par de anos
alguén se sentou nun despacho con ganas de traballar. E en pouco tempo folles concedido o plan de explotación. E mentras a cofradía preparaba a xestión burocrática, os mergulladores inscritos no plan encargábanse da vixiancia do recurso, o que non lle resultou nada doado, xa que tiñan que enfrentarse con xente que facía pouco estaba pescando ao seu lado, pero polo que fora non lle interesaba a legalidade, xa sexa porque tiñan outro traballo ou porque non creían que a cousa fora a sair ben. Durante este tempo fixéronse os muestreos biolóxicos nas zonas de pesca para comprobar se o stock e as tallas eran os adecuados po comezo da extracción. Os resultados foron favorables e o seguinte paso foi asistir a un cursiño sobre marisqueo e bioloxía que pusera aos futuros mariscadores o tanto das principais reglas para preservar e explotar os recursos marinos e que tamén lle servira para coñecer as patoloxías do mergullo a pulmón que a maioría ignoraban. Bueno, eu penso que os plans de pesca son o óptimo. O óptimo para unha explotación pesqueira son os plans de pesca. De feito, non é unha cousa nova. Estánse empezando a facer ahora na pesca de baixura e en este tipo de artes, pero anteriormente xa se fixeron na pesca de altura. Tanto na NAFO como nas Malvinas, como en todas estas pesqueirías e estas playas que hai por aí, o que se está facendo é un control das especies. Entón, en base a ese control das especies, danse uns cupos determinados de captura. Por que isto? Porque a xente sempre pensou que o mar daba moito, e o mar é un sistema equilibrado, pero un sistema que é finito, o sea, ten un límite. Entón, se nós nos pasamos dese límite, o que vamos a facer é rebaixar todo e tirar todo polo suelo. Os plans de pesca, se se levan ben, son óptimo. Eu supoño que as confrarías que leven a cabo moi ben e que leven moi axustados os plans de pesca serán os que mellor mercado teñan no futuro. As confrarías que non sean capaces de levar adiante os plans de pesca quedarán como mercados marxinais para os compradores e serán os que peores precios teñan e os que máis irregulares vendas teñan. Por fin, a primeiros de xullo, deu comenzo a campaña de pesca e os 25 mergulladores que estaban inscritos no plan iniciaban así unha nova maneira de traballar, sin sustos nin sobresaltos. A maioría xa eran pescadores veteranos que non ían a ter ningún problema. Pola contra, os máis novatos comenzarían aquí o seu calvario particular de cortes, asfixias e decepcións polas capturas obtidas. Como en todos os oficios, terían que pagar a quintada. Para proteger as súas artes de pesca, cada un utilizaba o sistema que mellor lle parecía. Uns forraban os dedos con esparadrapo, outros usaban guantes de goma e os máis osados a pelo. Enfundados nos seus traxes, coas pertinentes boias de señalización e as bolsas de rede, os mergulladores iniciaban así unha sesión de continuas subidas e baixadas, que só se vía interrompida cando algunha sirena se lles cruzaba por diante dos ollos. O tempo de traballo andaba entre as 2 ou 3 horas, aunque os máis tranquilos, mentras que non acababan a cota, non saían, aunque botasen 4.
Durante este tempo, cada mergullador facía alrededor de 200 inmersións e puñado a puñado trataba de ir enchendo a súa bolsa, mirando ás veces que tal lle ia ao do lado. Mientras tanto, en terra, o que tiña turno de garda procuraba que persoas alleas ao plan de pesca non mariscaran na zona, xa fose persuadíndoas ou poñéndose en contacto coas autoridades competentes en caso contrario. Dous integrantes do plan realizaban esta labor cada xornada, turnándose todos os días. O que tiña o turno de mañán tocáballe facer tamén os controles de pesada na praia, para evitar posibles desvíos de venta ou sobrepesca. Despois da pesada, cada mergullador deixaba o de garda un número determinado de peixes por quilo capturado. Deste xeito, o vixiante de turno non perdía o día de traballo. Nun principio, a Consellería de Pesca concedeu 25 kilos por persoa, aunque os mergulladores, xunto coa cofraría, optaron por poñer 15, xa que a zona estaba en período de recuperación e non conviña sobreexplotada. As capturas son levadas a lonxa, donde empregados da cofraría comproban as pesadas e encárganse da súa subasta. Os pescadores clasifican o peixe en bandexas de plástico. Segundo o tamaño, normalmente fanse dúas clases. Dependendo da demanda, os propios mariscadores optan por traer menos kilos, para que os precios non baixen. Porque se importante pescar ben, tanto ou máis é vender ben. Vendemos 1.500, 1.490, 80, 70, 60,
mercado máis importante que temos de navalla é Barcelona, Madrid, despois todas as provincias españolas, pero principalmente Barcelona e Madrid. Barcelona porque é un mercado moi importante, porque conocen o produto de sempre, de toda a vida, están acostumbrados a consumilo en fresco, aunque realmente hai un gran mercado tamén na conservera, que realmente quen consume o 60-70% da navalla, tanto de importación como nacional. Depois o mercado de Madrid tamén é un mercado moi importante, sobre todo desde que conoce este sistema de pesca de navalla de buceo. Francamente, pois é un produto de unha calidad tan inmellorable, que pouco a pouco vai penetrando nos mercados, a todos os mercados que mandamos, sobre todo Bilbao, San Sebastián, mercados que non conocían este produto. Estamos cada día abrindo máis mercado debido á calidad do produto. Bueno, realmente, como país productor de navalla, sempre foi as rías gallegas, pero desde hai 10 anos ou 12 anos para cá aparece moita navalla en Portugal, sobre todo na zona de Algarve, que realmente parece ser que en este momento está bastante esquilmado debido ás pescas abusivas que fixeron, e que notase moito no mercado a importación de Portugal. Despois tamén se trae algo de Francia, algo de Inglaterra, de Marruecos, son os países principales suministradores para España, porque este produto consúmese mayormente todo en España, o sea, o consumo está en España deste produto. A calidad deste produto que se extrae de buceo é inmellorable, en cuanto no valor no mercado de, por exemplo, a portuguesa a esta nosa de aquí de buceo, pois hai unha diferencia de 1000 pesetas en kilo. Se a de Portugal vale 500, a nosa está sobre 1500 pesetas, 1800 pesetas no mercado. Que é francamente lamentable que non se tomen máis medidas de extracción deste produto, porque conozco zonas donde están vírgenes totalmente, donde hai francamente cantidades, vamos, fabulosas de navalla que están sin explotar en todas as rías gallegas, en todas as zonas de costa gallegas, que é un produto que abunda dunha forma impresionante, e non hai explicación por que estando ese aí non se sustrae, e non as outras cofradías que busquen formas e que fagan grupos de buceadores para extraer este produto, porque hai produto como para traballar 2 ou 3 mil personas buceando todo o ano, sin esquilmar para nada os bancos naturales. Ahora van a sacar los peces todos, ¿no? A ver, veamos. ¿Ves de todo? Aunque a maioría dos nosos restaurantes somente se ofrecen navallas na prancha, este molusco pode degustarse de moi variados xeitos. Xa sesa a mariñeira como as ameixas, encebolados como as luras, incluso estampos a vinagreta. Tamén combinan de maravilla con arroz ou fideos, e van moi ben como complementos para outros pratos, tales como paellas ou peixe a cazola. O único que require é que se engada sempre no último momento, xa que si se pasa, ponse duro e perde sabor. Están vos igualmente preparados con allo como as gambas. Neste caso é mellor sacalos da cuncha. Entre nós tamén hai xente que os prefire crus, pero para consumilos deste xeito teñen que estar fresquiños, de 1 ou 2 días como moito. Durante a campaña de pesca, fixéronse varios muestreos biolóxicos nas distintas zonas de extracción, para determinar a súa evolución e, ao mesmo tempo, recoller reproductores para o Centro de Cultivos Mariños de Ribadeo, donde se estaba a facer un estudio de reproducción en cautividade, con vistas a unha futura repoboación dos bancos naturais.
momento o que estamos pretendendo é unha colaboración por parte a tres bandas, digamos. Por unha parte está a cofradía cos seus propios intereses, por outra banda está o servicio de extensión a que eu pertenezco e que ten unha labor fundamentalmente de extensión, é dicir, de ensinanzas e de perfeccionamento e dunha formación continua aos mariscadores en este caso. E por último queremos tamén que esos datos que estamos a aproveitar que sirvan de algo para os técnicos da Consellería, de tal xeito que facilita a súa labor de investigación en un campo como o do Longueirón que é bastante, que no que son novos e hai pouquísimos datos para facer. Entonces, ao final o teremos por unha parte unha labor de investigación, por outra parte unha labor continua e por outra banda o que nos denominamos os datos que van a servir para a cofradía para elaborar os novos planes de explotación sobre bases fiables, ¿no? Tenéis exemplares por baixada? Aquí un, dous ou ningún. Poñemos un e dous. Un, dous ou cero. Sí, porque anduve buscando a zona. Sí, pero bueno, no, ti tens que andar de un xeito normal. Sí, claro, que... Profundidade? Aquí, 3 metros, 2, 3 metros. Visibilidade? Moi boa. A mí, a 3 metros, 4, miras desde arriba o buraco vertical. Xa estás para aquí. Contamos outra. Unha máis, nada máis. Todo un proxecto de colaboración de investigación que se iniciou o ano pasado que a través do Centro de Investigacións Mariñas de Corón basicamente se pretende ver a incidencia do tipo de arte de captura dos solénidos, é dicir, na valla basicamente no Longueirón, non? Entón, o ano pasado, basicamente, principalmente se realizou na Ría de Arousa, nas cofradías da Póboa, con Fisga, despois na zona da Lanzada, na cofradía do Grove, con Mergullo, na zona de Cambados, coa Sacha, ca Forquilla, demais artes que habitualmente se usan, non? Entón, instancias basicamente de Antonio, con previo acordo ca Consellería de Pesca, pensamos que era interesante facer algo aquí en esta cofradía en que, hai un interés importante, hai un grupo de xente que parece que traballa moi ben. Entón, basicamente vamos a contrastar estes datos que só teñen de Mergullo cos que en paralelo só teñen en Carría de Arousa, na zona de Gove, e ver o rendemento, a taxa, as capturas, as tallas dos individuos, os rendementos en carne, en función das épocas e ao longo do ano. E iso basicamente o que tratamos de facer, e incluso, se é posible, po ano que ven, pois os traballos que están facéndose no centro de Ribadeo en plantar semente de uns cantos individuos adultos que vamos a enviar para lá para tamén ter semente con posta inducida, que creo que a técnica está perfectamente conocida e é moi posible ademais, nada máis. Basándonos no cultivo de moitos moluscos bivalvos en general, sobre todo da ameixa e da ostra, pensouse en que sería interesante facer o cultivo de outras especies que teñen importancia comercial en Galicia. E unha delas que me parece de gran importancia é o longueirón. Entón, basándonos en estudios destes moluscos, empezouse a facer o cultivo de longueirón. De feito, non hai traballos feitos sobre esta especie, pero o cultivo, ao igual que as outras especies, é factible e é viable, o sea que se pode facer perfectamente e que as mortalidades son, como podese generalizar, que é para todos os moluscos bivalvos máis ou menos parecidas nestas fases. Bueno, neste centro principalmente traballamos con semilla da ameixa fina, pero agora estamos nun proxecto sobre a obtención de semilla de longueirón. Para elo recollemos os reproductores do medio natural, traémolos aquí, e aquí pois esperamos a que desoben. Unha vez que desoban, recollemos o desove nun tamiz
este tamiz levámoslo á sala de larvas, donde as metemos nun tanque acondicionado para estas larvas. Despois dun tempo, a larva crece e ven un período de fisación. Neste período de fisación xa temos que cambiar de sistema, porque cando é larva é plantónica e cando se fixa xa comeza a vida bentónica. Por lo tanto, metémolos nos semilleros, logo ali están durante un período de tempo ata que comenzan a resentirse, porque o longueirón é un individuo que non ten forza para agarrar as valvas, entón é cando xa o pasamos á area. Logo da area métese nuns tamices pequenos con area, cun sistema de aireación continuo e auga continua para máis ou menos facer que as condicións sexan parecidas ao medio natural. De aí xa intentamos pasar ao medio natural, cando ten un tamaño de 4 ou 3 milímetros. Que máis? Referente á comida, principalmente alimentase de fitoplancton no período larvario de microalgas pequenas, un tamaño pequeno, como a isocrisis, monocrisis, etc. Cando os reproductores pois alimentanse xa de outras algas maiores, como tetraselmis tamén, aparte das anterior citadas. A maioría da xente, e incluso os propios mergulladores, miren esta actividade como algo máis ou menos doado de practicar, e sin grandes riscos, aunque a realidade éche ben distinta. Digamos, por exemplo, que as navallas cortan como tales, e por un fallo de cálculo pódese rebandar un dedo facilmente. O mismo pode pasar cos pinchos do carneiro. E que decir das veces en que un mete os dedos na area e se tropeza con unha faneca malina enterrada. Si se ten sorte, queda o peixe mal parado, pero si se pincha ben, non lle chega a praia para correr. Cando se traballa cerca das pedras, tamén as anémonas que se desprenden delas nos poden cambiar a sonrisa, pois se acostumbran a pegarse nun dos poucos sitios do corpo que quedan ao descuberto. A práctica do mergullo a pulmón de forma continuada implica tamén o risco de sufrir unha degradación das funcións cerebrais co paso dos anos, xa que as células do tecido nervioso son as máis sensibles do organismo á escasez de oxígeno. De todos os xeitos, os accidentes máis graves casi sempre se producen por erros persoais, xa sexa por mergullar cando non está ben físicamente ou intentar sair da auga por unha zona de pedras un día de mar duro. E tamén, cando nunha saída apurada se topa un cunha hélice despistada.